O Trofeo Lidente busca novo gañador. Este sábado dispútase a primeira proba da regata Concello de Rianxo, na que ata agora hai unha decena de embarcacións inscritas. A temporada das competicións de vela estivais están a comezar na comarca. O sábado pasado estaba programada a Volta a Ons, promovida polo Náutico Arousa Norte. Sen embargo, tivo que ser suspendida polo forte vento que imperou nesa xornada. A proba desenvolverase previsiblemente no mes de setembro, data facilitada pola Real Federación Galega de Vela. Mentres, as competicións seguirán desenvolvéndose, esta fin de semana será a quenda de Rianxo. O Club Náutico Rianxeiro organiza a 23ª regata Concello de Rianxo Trofeo Lidente, que como sempre terá 2 xornadas de vela. A primeira terá lugar esta fin de semana, concretamente o sábado día 8. Segundo a información facilitada polos organizadores, o día dará comezo ás 10:30 da mañá coa apertura da oficina de regatas e o rexistro de participantes, mentres que a proba está fixada para 1:30 da tarde. Nese mesmo día elixirase o percorrido, xa que hai 9 rutas propostas para percorrer parte da ría da Arousa. Polo momento hai inscritas 10 embarcacións para participar neste tradicional trofeo lidente. Algúns comportan na comarca, como o Chispetren e o Titán do Náutico Arousa Norte ou o Galopín do Náutico Ribeirense, mentres que a representación local é polo momento o Aloa. Esta primeira regata do trofeo lidente vivirase este sábado e o vindeiro día 15 será a segunda e derradeira xornada desta competición.